O Trail Terras de Burón revalidou nesta segunda edición o éxito da súa estrea e prácticamente duplicou o número de participantes do ano pasado. Arredor de 600 entre todas as categorías tomaron a saída nas 4 probas con cada en súa distancia. A máis longa o maratón con 45 km de percorrido, a curta a andaina con 14 km. 18 km fixeron os corredores do trailiño e 30 os do trail das Seimeiras. A proba, coñecida tamén como Trail de Inverno, deixa imaxes espectaculares ao seu paso por lugares tan emblemáticos destas terras de Burón como a Pena do Inferno, praia fluvial entre montañas, e a Seimeira de Vilagocende cos seus 50 metros de caída vertical. O presidente da Deputación, institución que apoia o evento deportivo, entregou os premios aos e as gañadoras canda o alcalde da Fonsagrada, Carlos López. José Tomé trasladou os seus parabéns a todas as persoas participantes pola súa iniciativa e esforzo. Tamén o club organizador, o Terras de Burón, e o alcalde e o seu equipo de goberno por contribuir á consolidación do trail Terras de Burón.